Cando ti me digas. Ben, pois moi boa noite a todos e a todas. Quero empezar esta comparecencia dándolle as grazas a toda a militancia e a todos os simpatizantes do BNG por esta enorme campaña. Unha campaña que quixemos facer desde o respeto, pensando na xente, unha campaña en positivo, ilusionante e creo que conseguimos que miles de persoas nos viran como a súa alternativa. Eu digo sempre e quero dicilo hoxe, o BNG ten unha gran organización e ten a mellor militancia do mundo e nestas eleccións volvemos a demostrar unha vez máis sobre todo, sobre todo, quero darlle as grazas de todo o corazón ás máis de 455.000 persoas que hoxe ilusionadas colleron a papeleta do BNG. Conseguístedes que teñamos un resultado extraordinario e que hoxe o BNG sexa o referente indiscutible como alternativa ao Partido Popular. Nese sentido, tamén quero decir que xa tiven ocasión de falar co candidato do Partido Popular, co señor Rueda, felicitalo polo seu nomeamento. En todo caso, eu sí que quero centrarme na avaliación destos resultados do BNG. Temos un resultado que é un resultado que rompe con todos os teitos electorais do BNG e que nos sitúa como a esperanza de todas as persoas que creen que Galiza necesita máis. Acabamos de conseguir máis dun 31,5% dos votos, conseguimos seis escanos máis, situándonos en 25, máis de 455.000 persoas nos votaron e gañamos as eleccións nalgúnha na cidade tan importante como é Vigo. Somos, polo tanto, un BNG consolidado, fortalecido, con máis ganas e con máis empuxe que nunca para seguir defendendo a súa xente e a este país. Pero tamén quero decir que este resultado a nos parece nos insuficiente. Digo porque o noso objetivo era claramente abrir un tempo novo neste país e darlle aos galegos e as galegas un goberno liderado polo BNG. Sei que hai moitas persoas que neste momento están decepcionadas e eu entendo e comparto esa decepción porque sei que había moitísima, moitísima ilusión nesta campaña e que miles de persoas depositaran as súas esperanzas en nós. Pero tamén quero decirles que esta campaña e este resultado electoral indícanos que este país xa cambiou, que hai un antes e un despois e que non hai marcha atrás porque hai unha cidadanía ilusionada que non se conforma coa realidade deste momento e que quere transformar este país. Unha cidadanía que non se resigna a ver como Galiza vai a menos mentre os outros avanzan. Hai, desde logo, Un caudal de esperanza neste momento, que clave para todo o que temos que construir de cara ao futuro. Sabemos que os grandes cambios non son fáciles. Sabemos que hai que pelealo e hoxe temos máis forza para seguir peleando, porque aquí vai haber unha organización e un grupo parlamentario forte para dar a cara por toda a ciudadanía que está defendendo a sanidade pública, outro modelo energético no noso país, que está defendendo mellores cuidados para as persoas maiores, que está defendendo un futuro para a xente nova. Polo tanto, Galiza xa cambiou, esta campaña cambiou no todo e nunca nada volverá a ser igual. Polo tanto, a todos os galegos e galegas que colleron hoxe a papeleta do BNG, dígolles que manteñan intacta a ilusión, que manteñan intacta a esperanza, que a súa confianza vai servir para que haxa unha alternativa forte traballando neste Parlamento. Imos seguir defendendo os intereses da maioría social con máis ganas e con máis ilusión que nunca para seguir construindo unha Galiza máis xusta, máis igualitaria, máis feminista, con máis benestar para todos e a todas. Oxe non acaba nada, o contrario, estamos máis fortes, con máis enerxía e máis preparadas que nunca para traballar en positivo por este país. Porque iso é o que facemos desde o BNG, traballar sempre en positivo. Hai un novo goberno saído das urnas que vai a ter unha oposición disposta a traballar polo ben dos galegos e das galegas esa mantendida a favor do país vai estar sempre aí, porque creo que estamos nun momento no que nos xogamos moito. E creo que o Partido Popular tamén debería entender que hai miles de galegos que hoxe tamén lle deron un toque de atención nas, nas urnas, ainda que manteñan a súa maioría absoluta. E, por o tanto, que hai miles de persoas que non están conformes coa situación do país e sempre para cambiar a mellor as cousas o BNG vai estar traballando, porque a noso que nos interesa é defender unha vida mellor para os galegos e para as galegas. E para rematar, o que tamén, se me permitides, eh, quería é eh, darles as grazas a meus pais, a Luís e a Aurita. Sei, sobre todo, que a Aurita se está eh, un pouco nerviosa. Estaba, estaba, estaba desde a casa pois, en eh, un momento no que ela pois, quería máis, igual que queríamos máis miles de persoas neste país. Eu, en todo caso, quero darles as grazas por apoiarme eh, por facerme ser a persoa que son. Moitas gracias. <coughs> Seguro que te des alguna pregunta.